organiza Concello de Barro. Convídante novo estilo mobiliario, propostas para amueblar o teu fogar cos mellores prezos. Descubre as novidades do verán. Supermercado Atlántico, calidade e prezo na túa tenda Froiz en Barro, aberto ao mediodía. Garural, infraestructuras contra incendios, rutas de sendeirismo e áreas recreativas, restauración patrimonial e traballos en madeira e selvícolas. Taller Emicar, a reparación do teu coche nas mellores mans, mecánica en xeral, chapa e pintura e cambio de neumáticos. Clínica Dental Xesús Domínguez, odontoloxía xeral, implantes, ortodoncia, periodoncia e próteses, en Barro e en Cuntis. E Tanatorio San Marcos, todos os desexos son importantes, nós cumprimos o derradeiro. Para esta festa. Yo no sé lo que daría porque tuve la tristeza de ponerme en la... Moi boas familia, que tal? Hoxe estamos na fermosísima localidade de Barro, na provincia de Pontevedra, onde se celebra a 45 edición da Festa do Viño de Barro. Hoxe imos estar aquí, se me permitides, vou ser o vosso pequeno anfitrión para dar unha voltiña pola festa, que aquí non só hai música, non só hai festividade e tapas, aquí sobre todo que hai é viño e moita reunión de xente.
E, en primeiro lugar, o que quero facer é darlle as grazas ao Grupo de Danzas Amor Rival por esta fermosa actuación e, ao mesmo tempo, darlle os parabéns por o estupendo traballo que fan durante tantas décadas para manter o folclore, a nosa música popular, o noso baile tradicional vivo no noso concello. Antes de nada, darlle grazas e un aplauso. Ben, estamos un ano máis na 45 edición da Festa do Viño, un evento xa moi consolidado no noso concello, non só para promocionar os espectaculares viños que temos na nosa terra, senón tamén un evento social, un evento familiar, un evento no que podemos disfrutar todos os anos de encontrarnos con amigos, con familiares e disfrutar da programación que vos ofrecemos para que intentedes que pasedes, que intentar que pasedes o mellor posible. Quero dar as grazas a todas as persoas que fan posible que este evento, que esta Festa do Viño sexa unha realidade. En primeiro lugar, os traballadores municipales, todas as persoas voluntarias que colaboran co Concello para que isto poida sair adiante e as entidades, Consello Regulador, Diputación, que nos apoian tamén para que isto poida funcionar. E entón, antes de seguir, voulle dar a palabra ao presidente do Consello Regulador, que está hoxe aquí con nós, e logo continuamos con todo. Alcalde, en primer lugar, agradecerlle que haya invitado ao Consello Regulador Rías Baixas a esta festa que facedes aquí en Barro ano tras ano. Tamén felicitar a todas aquelas persoas, como fixo el, como el dixo moi ben, que están traballando por esta festa. E agradeceré a vos que pasedes unhas felices festas e que disfrutedes moito este fin de semana. Gracias. Boa tarde ao alcalde de Barro, ao representante da corporación e aos veciños e amigos e amigas deste concello que estades hoxe aquí acompañándome e arroupándome nesta Festa do Viño de Barro, especialmente a organización deste evento que chega a súa 45 edición. Diríxome a todos e a todas no comenzo deste pregón agradecéndovos primeiro a asistencia, pero máis que nada a confianza que poñedes en min, outorgándome esta grande honra de ser o pregoeiro desta festa, xa consolidada con un dos eventos gastronómicos máis importantes do Concello e da Bisbarra. A verdade é que disfrutei moitas veces deste encontro festivo e dos viños que se promocionan, porque hoxe non vou negar que a responsabilidade de ler o pregón temo un pouco amedrentado, porque a verdade é que isto impón máis do que eu pensaba, aínda que a emoción deste momento non a cambiaría por nada. Como non son un orador experimentado, eu non vos podo garantir un pregón brillante, e podendo ser de todo o que non son é pretencioso. Só vou prometer que será curto e sentido, moi sentido, porque agora xa non son ese practicante que chegou a Barro hai máis de 30 anos. Agora son un feliz avó que non quer cansar a ninguén nin alongar máis do necesario o inicio desta Festa do Viño, que se presenta como a ningunha outra os reencontros regados por caldos que amosan o curtido carácter da xente deste concello, que lle sae dar vida e corpo, facendo deste maravilloso produto unha das señas de identidade desta zona. Pois ben, como xa dicen, eu non nacín en Barro, pero 28 anos da miña vida profesional paseina con vos, e creo que iso autorízame a poder decir que me sinto un veciño máis deste concello. En Barro exercín a miña profesión de enfermeiro e practicante con plena dedicación, unha labor que foi moi gratificante e que me ofreceu a oportunidade de coñecer a prácticamente toda a xente deste pobo, e que tamén me deu entrada nas casas de moitos de vós, como un máis da vosa familia, porque moitas veces sentín que non son entraba nas vosas casas, senón que pasaba a formar parte das vosas rutinas e, polo tanto, das vosas vidas. Teño que confesar agora
que non nos escoita ninguén, que ao principio foi difícil, ás veces moi difícil. Non vou falar dos cans que me miraban mal, os camiños por o que me perdín é unha chea de veces, e as cancelas que non eran cancelas, bueno, o que todos xa sabemos. O pasado tempo rematei cun sentimento moi marcado de pertenecer a este pobo, non só polos servicios que prestaba aos veciños, sino pola relación de amistade e cariño que iba aparecendo cada día e que conservo hoxe como un tesouro agora que estou xubilado. Despois de tantos anos traballando aquí, coas súas horas, as rutinas do centro e os domicilios, quédame con certa pena como se non tuvera o mismo ritmo vital. E teño que volver a confesar que boto de menos as parrafadas con meus pacientes, cos familiares, cos veciños e veciñas que atopaba cada día, porque o que vivimos foi un feito inesquecible. Non quero deixar de mencionar aquí aos meus pacientes, as súas familias, aos que están e aos que xa non podemos contar con eles, porque todos me ensiñaron algo e moitos forman parte de min. Non vou dar nomes porque non quero deixar atrás a ninguén, nin quero traicionar a súa confianza. Pero tampouco quero esquecerme dos meus compañeros do centro de saúde, que a fin de contas foron literalmente como unha segunda familia para min, sobre todo nos momentos difíciles que pasamos xuntos. Con eles aprendín o que nos ensina na carreira, o que significa construir un centro desde cero, con poucos recursos, con pouco personal, pero con moita ilusión e ganas de facer as cousas ben. Non podo deixar de lembrar aínda, co susto no corpo, a situación tan sumamente dramática que vivimos na pandemia e os seus sucesos complicados que o día a día da nosa profesión nos leva a vivir. Esta é unha festa que se presenta como a excusa perfecta para reencontrarse nun ambiente festivo e, como todas as edicións que se precederon, poderemos disfrutar dun programa que non fa falta de nada, pensando para todos os públicos, para os máis grandes e os máis pequenos, para aqueles os que lle gusta o deporte e a música, e o bo comer e o mellor beber, porque este evento que xira alrededor do viño préstase, como xa dixen, aos reencontros entre propios e estranos e a degustación do excelente produto que fan as adegas e os colleiteiros desta contorna. Eu non entendo de viños, pero sei o que me gusta e o que non me gusta, e os viños de barro sempre me gustaron moito. De todos é sabido que os mellores brancos do mundo son galegos e os tintos tampouco quedanse atrás, pero se algo ten de especial o viño de barro é o seu carácter. Este proceso de creación dun produto altamente apreciado e rigurosamente artesanal, un produto consolidado, igual de bo e igual de sorprendente que calquera outro dos mellores excedencias, cunhas raíces moi profundas que falan dunha terra única, a nosa. Estes viños son familiares, cotiás, apreciados en todas as mesas e en todas as bocas. Quen non pensa no albariño, no caíño, no branco, no tinto, o país, ou esas botellas de elaboración especial que agardamos descorchar non só nas celebracións. Bueno, como xa vos dixen, non vos quero torturar máis con este pregón, pero dende logo teño que rematalo falando da miña familia que me acompaña hoxe e que viviu e sufriu a miña transhumancia, especialmente a miña muller, e como non lembrar tamén as miñas fillas, as súas parellas e o meu ben querido neto. Remato citando a un entendido como foi no seu tempo Francisco de Quevedo. Di, para conservar a saúde e recobrala si se perde, convén o uso de beber viño, por seren, con moderación, o mellor vehículo do alimento e a máis eficaz medicina. Moitas gracias. Estamos aquí co alcalde do excelentísimo Concello de Barro. Que tal, señor alcalde? Como se viviu a entrada?
Pois ben, vívese ben, porque onte estuvo un pouco pior o tempo, pero se acompáñanos, por o menos sirve para que disfrutemos máis de toda esta festa tan animada. Moi ben, 45 edicións xa da Festa do Viño de Barro. Isto deixou de ser broma fai tempo. Pois sí, este é un evento moi consolidado, non só como unha festa e un evento para promocionar os nosos viños, senón tamén como un elemento social onde a xente se reúne, pasa uns días de festa, veñen amigos, veñen familiares, e eu creo que, bueno, pois sí que está moi consolidada a Festa do Viño, tanto para a veciñanza de Barro como para a nosa contorna. Moi ben, pois, primeiro de todo felicitalo porque isto é increíble, aquí non só hai música, non só hai de comer, vese que isto é reunión familiar por excelencia. Iso é o que buscamos, que sea unha festa moi entroñable, que a xente disfrute moito do viño, da comida, pero tamén da relación social e da relación familiar, que tamén é moi importante. Moi ben, agora vou facer unha pregunta, vou meter un pouco nun compromiso. Hai algún matiz que teña o viño de Barro que o faga diferente a dos demais? Sí, o viño tinto caíño ou o viño albariño aquí en Barro son algo distintos a de outras zonas porque a climatoloxía e a orografía é diferente ao Val do Salnés ou a zona do sur da provincia. Entón, bueno, pois ten uns toques especiales, unha acidez distinta e uns aromas distintos. Entón, bueno, eu creo que o viño de Barro pois diferenciase pola terra na que é criado. Pois aquí queda, non? Eu penso que pouco hai máis que decir. O sea, denominación de orixen Rías Baixas, Festa do Viño de Barro, e todo o mundo invitado a vir e a degustalo, por suposto. E a disfrutar do viño, da comida e da xente que sempre o vimos a acoller de forma adecuada. Pois moi ben, moitas gracias por atendernos e felicidades pola festa. Grazas a vos, disfrutar. Bueno, estamos co encargado do pregón deste ano na Festa do Viño, señor Ballesteros, 30 anos aquí en Barro. Sí, bueno, 27, pero 27 máis 3 que levo de jubilado. Bueno, xa é veciño al 100%. Creo que sí. Bueno, máis tempo aquí que en Marín, que eu son de Marín. Aí é de Marín? Si, eu son de Marín. Bueno, non me hago conto, pero entonces somos de cerca, que eu teño familia en Marín tamén. Bueno, e que tal viviu o pregón desde aí de arriba? Moi bueno. Bien. Vamos a ver, nervioso, porque non estou acostumbrado a falar en público, pero bien. Bueno, eu vou no felicitar, porque a min de verdad que me transmitiu moitísima confianza, moitísima paz co pregón. Hombre, é a miña vivencia, bueno, un pouquiño da miña vivencia aquí neste pobo. E usted, voulle facer a mesma pregunta que lle fixen ao señor alcalde. Usted diferenciaría o viño de Barro por algún tipo de matiz, algún tipo de sabor? Vamos, como xa dixo, non son especialista en viño ni nada. Sei que é un viño que me gusta que non me gusta. O viño de Barro, como xa dixen, é un viño especial. Ten Entonces é un xusto merecedor da denominación de orixen Rías Baixas. Sí. Sin duda. Sí, por suposto. Moi ben, pois moitas gracias por atendernos, a disfrutar do viño e da festa. Eso esperamos. Moitas gracias. Bueno, Isidoro Serantes, denominación de orixen Rías Baixas. Sí, señor, son o presidente da denominación de origen Rías Baixas. Estou super encantado de estar aquí nestas festas de Barro, co Ayuntamiento de Barro conte con nós para estes eventos que ano tras ano vimos aquí colaborando no que podemos con este Ayuntamiento e así seguiremos colaborando con eles mentres que eles nos inviten a estar en esta festa. Unha festa que, como vos sabedes, leva xa moitos anos, está moi consolidada, é unha gran festa para a denominación de origen Rías Baixas, dado que Barro ten moitas bodegas e moitas hectáreas de terreno, o Ayuntamiento de Barro, moitas hectáreas de terreno dedicadas ao viño albariño, que pertenecen á denominación de origen Rías Baixas. Tamén ten cooperativas, por lo tanto, é un ayuntamiento moi importante para a DO. O viño non é só para beber, vexo que une familias, que une amigos, que une. O viño, sabedes, nunha festa de viño como esta, como a todas as festas de viño que se fan, a xente está super contenta, super agradable, que está sempre
pois comendo, bailando, bebendo, e que moi ben, que pasa moi rápido estas festas. Quería preguntar, sabía cantas adegas hai ahora mismo? Pois ahora mismo adegas total na de Rías Baixas hai 178 bodegas. 178 bodegas na Rías Baixas. Hai xente traballando. E hai moitos empleos directos e indirectos. Moi ben, voulle pedir un consello xa por último. Eu non son moi bebedor de viña, verdad? Pero vou no probar ahora. Pois estades invitados a... Queríame profesionalizar como sommelier. Pois me parece ben, me parece moi ben que pases a tomar un viño e que conozas o viño, a ver se non eres bebedor dele, polo menos facemos un cliente máis para que consuma o viño albariño da Denominación de Origen Rías Baixas. Moi ben, pois moitas gracias. Non molestamos máis e a disfrutar da festa. Eu vou a acompañar a tomar un viño, entón. Gracias a vos. Vamos para alá. Vamos para alá. Gracias. Oh maya, de vida ya túa. Oh maya, de vida ya túa. Comer e beber o que pasear nada. Oh maya, de vida ya túa. Oh maya, de vida ya túa. Comer e beber o que pasear na rúa. Comer e beber o que pasear na rúa. Este ano a 45 edición xa do Festa do Viño. Bueno, pois unha edición máis. Hai que agradecerlle a todos os que estuveron antes organizando esta festa. Sin eles non se chegaría a 45. Esta festa é para disfrutar do viño, pero sobre todo para disfrutar de que os veciños e non veciños nos xuntemos e estemos aquí disfrutando dun día que esperemos que o tempo aguante e nos respete e seguramente será unha gran festa como todos os anos. Como todos os anos. 45 edición non dan pa menos. Aparte, se non me equivoco, 16 edición de Denominación de Origen, non? Das Rías Baixas. Sí, desde fai uns anos, 16 creo que son, xa os anteriores gobernos que houbo, instauraron o tema das catas de Rías Baixas. Antes era unha festa máis de viños do país, viños daqui de Barro autóctonos, e agora pois abreuse como se fora un pouco albariño de Cambados ou de outras zonas, con casetas primeiro, e despois aquí con este sistema que está moi ben e funciona moi ben, a xente encanta. Moi ben, entonces vexo que eres bo apreciador do viño. Sí, a ver, eu son bebedor de viño do viño de Barro, do país, pero este que ven en botella do Consello Regulador tamén está bo. Este, por exemplo, é un Caíño de Moraima, que está moi bo, é un viño que é típico daqui, e a verdade é que dá gusto tomar uns caldos tintos tan bons como estes, blancos e tintos, viños de Barro, os mellores de Galicia. Por suposto. Hola, buenas, ¿qué tal? Muy bien, muy bien. ¿Qué tal? ¿Todo bien? Sí, sí. ¿Degustando os viños de Barro? De Barro, todo Galicia. De todo. Pero bueno, hoy estamos na festa do viño de Barro. Efectivamente. ¿Qué tal? Moi bo. Moi bo. O viño de Barro. A ver, por aquí. É boísimo. Boísimo. Soy Ángela Martín, de Bodegas Castro Martín. Aparte, presidenta de la Asociación de Bodegueros Rías Baixas, y vengo a disfrutar de esta fiesta hermosa. Entonces seguro que me pode dar un consello. Dígame. Eu quero catar o viño, pero ben. Quero catar o viño, pero ben. Que debo facer para catar ben o viño? Bueno, primero disfrutarlo. Cuando tal, verlo, olerlo y luego degustarlo. Pero los vinos son tan excelentes que bueno, que cualquiera te va a gustar. Una maravilla. Pues bueno, tomo consejo, me voy a disfrutar un vino. Sí, ¿cómo no? Sementarei, lo viño de clarear, en canto no poco me rei un meniño, y un vello y un cantar, y ahora cantades con nos. Sementarei, lo viño de clarear,
el canto no todo medre, un velliño e un vello e un cantar. E un meniño rebuleiro que fale na lingua nai, que suba os peseteiros a fruta verde rubar. Se non canse mentarei, lo viño de clarear, el canto no todo medre, un velliño. Moi buenas, que tal? Disfrutando da festa do viño? Sí, outro ano máis aquí. Outro ano máis, levas a conta? Bueno, tanto non, pero somos de aquí, entonces... Iso desde aquí de Barro? Sí. O sea que levades a festa do viño espetada no corazón? Claro. Bueno, eu non, é meu abuelo de aquí, pero... Didi que sí. Creíme aquí, entonces... Criaches aquí? Sí. Pero eres bebedor de viño? Eres bebedor de viño? Non bebo moito alcohol, non. Non bebes moito? Proveino. Así está de fuerte, parece un xarrete. Disfrutando da festa do viño? Por suposto, é unha festa maravillosa e dá gusto este día e este viño. E máis esta música que teñen unha festa aquí. Este sempre monta. Sempre, non? Sí, e dá gusto disfrutarlo con eles. Pois mira, esta festa ten 45 anos, eu xa teño 40, xa se empezou a facer antes de que eu nacera. Xa forma parte da tua vida. Por suposto, desde que era pequeniña vin aquí sempre. Que tal, eres de aquí de Barro? No, eu son da Illa de Arousa. Da Illa de Arousa. Pero bueno, apreciador do viño de aquí de Barro. Sí, ademais teño a miña filla casada aquí e sempre vimos esta festa. Non é o primeiro ano? No, xa viñamos o ano pasado. Que viño me recomendarías, tinto ou blanco? Eu sou máis de tinto. Máis de tinto? Sí, pero o blanco encántame. De Pontevedra. De Pontevedra, pero bueno, conocedes a festa, non? Sí, xa levamos vindo varios anos. Sí, moi familiar e moi divertido, está moi ben, a verdad que sí, moi ben organizado. Non é a primeira vez que estades por aquí? No, vimos moitos anos atrás, e gustounos moito, repetimos. Bueno. Concelleira do Concello de Barro, que tal, como estás vivindo a festa do viño? Moi ben, é unha festa para estar moi felices, entonces é imposible estar triste, aínda que chova, onde tuvemos un xoves do viño no que chovía e pasámolo moi ben, é unha festa que nos gusta moito, é imposible estar mal nestas datas. A verdad que é unha festa que se ve que se vive, pero con paixón, con corazón. Con moita paixón. As 6 parroquias se concentran aquí nestes días e estamos moi felices de invitar a todo o mundo, pero sobre todo de disfrutar nos mesmos da nosa propia festa. Que me recomendarías visitar así un pouquiño hoxe na festa do viño de Barro? Hoxe na festa do viño, ti solo ou con nenos? Eu solo. Ti solo. Bueno, pois ti solo invitaríate para empezar a tomar aquí un pincho no Pazo, estar un pouco con nós, escoitar ao noso artista favorito, a Son das Tabernas, con Johnny e o seu equipo, despois darte unha volta pola festa, que temos unha actuación musical espectacular, e verás como a partir das 12 da noite Barro é un lugar que concentra a xente de todas as parroquias, máis a xente da contorna, entonces vas a pasar unha noite moi boa. Responsable total desta magnífica festa, verdad? Efectivamente. Que tal, como estamos vivindo a festa do viño? 45 edición. 45 edición, pois con moita intensidade, como ten que ser, o tempo respétanos, estamos, bueno, pues, arrancando ahora neste momento, pues, con moitísima gana, bueno, xa ahora arrancando, preparados para todo o que temos por diante, non? Un fin de semana moi intenso, con moito viño e con moitísimas actividades. Eu teño que reconocer que é dar festas na que estás vendo o ambiente, todo o mundo está con un sorriso de orella a orella, disfrutando un montón, un ambiente super familiar. Ten que ser un orgullo organizar un evento así. Efectivamente, porque, a ver, ao final é o que buscas, non? Non buscas que haxa miles de persoas ou non buscas unha macrofesta, non? Senón que buscas algo no que a xente de Barro poida recoñecer a festa como algo propio, que se sinta parte dela e ao mesmo tempo que a disfrute, non? Sobre todo que a xente que veña aquí disfrute da festa e coñeza os viños de Barro, non? Bueno, para catar un viño de Barro, cal me recomendas? Ti
Eu recomendoche probalos todos. Todos non igual é moito. A festa comezou onte, hoxe venres, mañá sábado e domingo. Eu creo que che dá tempo a probalos todos. Probalos todos. Eres sommelier de viño, sabes catalo como Dios manda? Eu, bueno, aquí en Barro casi todas as familias somos familias de viticultores, familias de onde facemos viño na casa, todos temos os nosos gustos e todos coñecemos máis ou menos un pouquiño acerca da cultura do viño, non? E ao final o viño é algo moi persoal, como calquera outra cousa, entón depende dos gustos, non? Eu sei os que me gustan a min, entón, Pero bueno, como se suele decir, o viño hai dúas maneiras de beberlo, ou co dedo na taza ou con copa fina. Ti que prefieres, dedo na taza ou copa fina? Bueno, aquí os viños de barro maioritariamente son, bueno, hai viños de todo tipo, non? Pero bueno, aquí o que nos dá a fama é principalmente o albariño, non? Hai outras castes como poden ser o caíño ou o ratiño, pero bueno, eso pide cristal, pide copa de cristal. Buenas, estamos aquí con Robert da cooperativa Moraima. Efectivamente. Que tal, como andamos, disfrutando da festa? Pois disfrutando da festa estes días, toca un pouco, despois dun par de meses jodidos en viticultura, hoxe xa empezamos a relaxar e a disfrutar un pouco. Hoxe é día para desprender felicidade por todos lados. Por todos os lados, e para tomar viños, e para probar todos os viños que hai aquí. Bueno, eu quero imaginar que usted leva media vida enfocado ao viño, ao cultivo. Sí, casi media vida, Casi sí. media vida. Sí. E que é o máis agradecido? Que aprecien o que un fai? O máis agradecido que tuve na miña vida foi ver salir unha botella, a primeira botella da embotelladora, vale? Eu non teño fillos, pero ver salir a primeira botella debe de ser o máis parecido que hai a ter un primeiro fillo, non? Porque é despois do traballo de tantas generacións que nos deixaron as cepas, que nos deramos dado o salto de calidad de sacalo baixo o paraguas de Rías Baixas, pois foi moi importante, non? É un orgullo. Totalmente un orgullo e unha obriga que tiñamos cos maiores. Con Pablo, Adega Cabana das Bolboretas, si non me equivoco, verdad? Correcto. Que tal, como estamos vivindo a festa do viño? Home, ben, para min é unha tradición. Para min é unha tradición que eu son veciño de aquí do concello. Bueno, é unha tradición desde neno, vivir isto en torno ao viño é algo fenomenal, é maravilloso para min. Levas desde neno dedicándote, vivindo un pouco o viño. Claro, o sea, eu son daqui, deste concello, e na miña casa sempre se fixo viño, meu avó facía viño, meus pais tamén. Nós temos unha adega pois desde o 2013 que elaboramos viño e traemos sempre aquí a festa, claro. Moi ben, entonces, como experto en viños, porque eu pregunto a todos, pero nadie me dá unha resposta concreta, blanco ou tinto? Home, eso nadie che pode dar unha resposta porque eso é cuestión de gustos. A min, mira, temos a sorte aquí, bueno, en Barro, por exemplo, o albariño, por exemplo, é unha variedade que está moi de moda e moi implantada en Rías Baixas, en todo o Salnés, pero que, por suposto, é unha gran variedade, fanse os gran viños. Pero aquí temos moita uva tamén, caíño tinto, que é unha variedade que se fan tamén moi bons viños, e sobre todo viños moi especiais e diferentes. Para o que lles gusta, pois son auténticos viñazos, o sea que eso xa é cousa de cada un. Bueno, familia, ahora xa conseguimos o que queríamos, vamos tomar unha copiña de viño aquí en Barro e a disfrutar desta festa, porque é que este é espectacular. Eu vouche deixar o micro. Moi ben. Primeiro de todo, noraboa
e me declaro fan absoluto, o sea, é a primeira vez que vos escoito en directo e realmente que dades un espectáculo impresionante. Pois moitísimas gracias, e ademais é a única maneira que podes escoitarnos, porque non temos nada grabado, solo tocamos en directo, nada máis. Pois cousa que se agradece, a verdad, porque últimamente é todo play, bueno, CD xa non se leva, non? Ahora CD non, ahora é subilo aí ao Instagram, subilo ao Spotify, nos o que nos queira escoitar ten que vir a un concerto noso. Bueno, ti eres veciño de Barro. Eu vivo aquí en Barro, justamente, sí. O sea, levas vivindo a festa de viño, do viño de Barro... Pois dende que era cativo de todo, dende que preparábamos a excursión os rapaces do octavo e os chiringuito, poñíamonos un chiringuito vendendo cubatas, viño, rapaces de 13, 14 anos, mira ti, onde estaríamos agora. Teño unha duda, de verdad, pero unha duda de corazón que é como vives ti este momento? O abrir hoxe a festa do viño e ser tío o encargado de mover a toda esta xente? Para min é unha ilusión tremenda. De feito, todos os anos gardo esta fecha, aínda que por si me chaman ou non me chama, pero eu gardoa coa esperanza de que me chamen para vir tocar aquí. Non queres fallar, verdad? Non quero fallarlles. Ao final, o que decía o alcalde, a festa do viño e son das tabernas van da man. Realmente levamos vindo tocando aquí xa 6, 7 anos, e de feito si xa asociamos festa do viño con concerto de son das tabernas. Pois mira, eu voute felicitar, voute deixar descansar, porque despois do que levades tocando, seguro que un vaso de agua apeteceche. Bueno, agua vamos tomar un viño, non ou que? Millor, non, tomar un viño. Eu penso que sí, tío. Moi ben, pois moitas gracias, e de verdade, enhoraboa polo espectáculo que acabades de dar, porque foi impresionante. Gracias, de verdade. A ti, Johnny. Gracias. Perfecto. Que ves, polo viño ou pola orquesta? Por todo, verdad. Por todo? No, viño, gusto por orquesta, gustome todo. Que, desde aquí da zona? No, viño de turista. De turista. Pero bueno, para repetir. Sempre. tal, chicas? Hola. Todas Soy la tele, ¿no? Soy la tele. Bailarinas de París. Yo también. Y yo, Raiza. Sí. ¿Eres bailarina? Soy Cris. ¿Eres? En prácticas. Raiza también. Ella y nosotros. ¿Qué tal? ¿Cómo estamos hoy? Muy bien, yo no hablo gallego. Pues te hablo en castellano. ¿Qué tal? Hoy la fiesta tiene que ser una bomba. Moi ben, familia, pois desde aquí hoxe despedímonos nesta espectacular festa de barro que nos dou unha acollida impresionante. Non olvidarvos que se queredes que vayamos a gravar a vos eventos só tendes que convidarnos 986 71 07 41 ou enviar un correo a defestanfesta@canalrías baixas. Nos despedímonos hoxe, continuará a festa porque isto é increíble. Convídovos a todos a pasarvos pola festa do Viño de Barro e aquí vos deixo con París de Noia e con esta festa que é espectacular.
Que tal, familia? Aquí seguimos na festa de viño de Barro, onde hoxe imos ter cata de viños caseiros, outra cata de viño, unha concentración de motos antigas, de vespinos e de vespas. O sea que vamos a disfrutar un pouquiño do domingo, vamos a ver que opinión nos poden dar aquí os catadores sobre os viños que temos aquí na zona de Barro. Bueno, aquí a competición está sendo reñida polo que vexo, os deportistas entregados. Que tal, como vamos, señor? Pois aquí catando os viños de casa, arrancando ca primeira categoría de branco do país. Bueno, con cousiñas, como sempre, interesantes. Sí? Sí, sí. Algún matiz que teñas que resaltar destes viños? Bueno, de entrada sí que marca bastante o varietal, é dicir, o catalán rojo, sí que está marcando en varios deles, en outros non, que posiblemente estean feitos con algunha outra variedad, catalán blanco posiblemente e tal, pero o rojo estáse notando bastante este ano nos viños. Moi ben, vamos a continuar por aquí, que vemos esta muller moi entregada na cata. Que tal, como vamos? Moi ben, pois aquí empezando a poñerlle un pouco de aromas e sabores a estas puntuacións e fantástico porque catar colleiteiros é unha sorte que temos, non temos acceso a estes viños todos os días. Entonces, estáse mellor catando colleiteiros ou de etiqueta? Hai de todo, é de todo. A min gústame catar colleiteiros, que aquí é a orixen de viño, e unha forma moi artesanal e hai que continuar e hai que apoiar para que continúen elaborando, e etiqueta tamén, ben claro que sí, o sea, hai que beber de todo un pouco. De todo un pouco, non? Moi ben. Vou continuar por aquí por este home que o vemos concentrado, vemos tomando notas. Tomando moita nota. Moita nota. Moita nota. É o que solemos tomar, nota. Usted que é daqui da zona, de Barro? No, eu son do Rosal, da zona do Rosal. Viticultor e traballo no mundo do viño. Tamén. Viticultor? Moitos anos dedicándose? Bueno, ahora cada vez menos, pero porque a parte máis profesional levame a non ter tanto viñedo, pero bueno. Quedase mellor aquí, que a cata estase moito máis a gusto. Sí, aquí disfrutas máis. Faltan uns pinchos de tortilla por aí. Por aquí... Non me vou mollar aínda. De momento non, non? De momento probar solo un mollamos pouquiño por todo. dentro. Sí, xusto. Vamos a ir probando, a ver. Algún consello de cata que eu quero aprender a beber viño ben, o sea, a catalo como Dios manda. Home, a ver, non sei, tes que primeiro mirar de o color, despois xa vai a nivel olfativo, os aromas marcan o que é a variedad, e despois metelo na boca e probar, saborear. Eu teño un problema, eu son de Jorxa Ancha. Caime pa dentro. No, pois aquí podes escupir, pero non deberías de beber demais, senón son demasiados viños. Moi ben, vamos a continuar por aquí con este señor. Que tal, señor, como vamos? Pois aquí dando puntuacións. A competición vese reñida, Vese moi reñida, sí. A verdade é que están todos os viños estupendos, cada un cos seus matices, que é o po que estamos aquí, para resaltar as virtudes, algún defectillo, pero sin máis tamén. Moi bons días, señor, que tal? Como andamos? Bien, aquí en plena brecha. Denominación de orixe en Rías Baixas. Rías Baixas, sí. Xa o 17 certamen da variedade Albariño acollido a denominación de orixe en Rías Baixas. E usted que leva as 17 edicións aquí como catador? Pois entendo que sí. Sí, desde que estamos, pois, desde o primeiro certamen, baixo o amparo da denominación de orixe en Rías Baixas, aquí estuvemos. E esperamos seguir, xa que son vos viños e cada vez millores, seguiremos vindo. Da gusto, y aparte, bueno, muy buena calidad y nos lo están poniendo difícil. Vou te meter nun compromiso, xa hai algún favorito? Non sei,
De momento... Ainda non meteche ningún... Sí, metemos todo na nariz, pero... Non te queres complicar a vida. Non. Moi ben, moitas gracias. Vou te deixar que sigas que a carta. Bueno, estamos aquí con Santi, que é da organización. Que tal este ano a Festa do Viño? Pois moi ben, tuvemos un poquinho de problemas co tempo aí, pero bueno, a xente aguantou, veu a probar o viño e a pasalo ben, que é o máis importante. Bueno, o tempo de momento ainda non se está portando mal de todo. No, hoxe o día parece que nos vai a respetar. Houve onte así un poquiniño de susto, pero bueno, creo que aguantamos e vamos a levar o día moi ben. Bueno, nós estuvemos aquí xa un par de días e tuvo a festa impresionante, a cantidad de xente que houve, a maneira de disfrutalo, a verdad que é impresionante a Festa do Viño de Barro. Sí, é verdad que há unha programación xa bastante consolidada, a xente ven iso, a probar viños, a disfrutar, a estar en compañía, é unha festa bastante familiar, bastante de estar en compañía, con amigos, e iso, disfrutar os viños de Barro, os viños de toda a ADO, e pasar un día agradable con diferentes actividades. E cantos anos levas na organización? Pois eu xa vai facer, debe de ser o 9º ano que estamos por aquí. Xa formas parte da Festa do Viño de Barro, xa sin ti non hai festa. Bueno, festa é igual que ten cabela, que a festa ten cabela, pase o que pase, pero sí, estamos aquí para traballar e para botar unha mano que faga falta. Moi ben, pois a disfrutar da festa e a disfrutar do día. Igualmente. Moi boas, estamos aquí con Basilio, propietario destas dúas fermosuras. Que tal, como estamos, Basilio? Moi ben. Isto, podes falar un pouco desta maravilla? Isto é unha Vespa N das primeiras, esta do 56, aquela 53. Son unhas motos moi antiguas que dan bastante traballo. A verdad que a vista está que antigua é, eh? Sí. Dígame unha curiosidade, isto que é pintura ou é o mismo ferro da moto? O sea, o mismo chasis da moto separado? É o que queda da moto. É o que queda da moto, non é pintado? No, ten un barniz por riba mate e nada máis. Que maravilla, que maravilla, que maravilla. E que motor leva isto, se me podes decir? Isto é unha 125. Son os motores, chamabanlle motores Bocolo. Son os primeiros que hubo. Leva 3 marchas en vez de 4 como as que levan agora. Nada, unha moto que dan bastante guerra porque non son rápidas, non teñen moita forza. Estamos co presidente Club Os Vespinos da Porriña. Sí. Que tal, como estamos? Ben, a ver se acompaña o día hoxe, que está aí un pouco nublado e ben a xente. Bueno, estás aguantando, non se está portando mal. De momento, sí, de momento, Por lo sí. menos están nos deixando ver estas maravillas. Dúas? Todas. As de aquí de adiante, sí. Madre de Dios, e que nos podes falar desta moto? Son motos con moita historia, que daquela os da túa quinta ou algún menos o da miña era o quinta que sobraba. tiñan. Son motos aí que xa teñen os seus anos e, bueno, está ben aí ter unhas poucas. Pero entonces que gusta a moto en sí ou é unha cousa nostálxica para ti? Ou... No, empecé restaurando unha e pouco a pouco aí con o meu abuelo fomos restaurando máis, fomos comprando e ao final temos aí unha chea delas. Cantas terías, máis ou menos? 9. 9 Vespinos. Madre, e todos circulando? Todos. Días, ¿qué tal, señor? ¿Cómo andamos? Sobre rodas. Sobre rodas. ¿Qué tal? Acabas de chegar ahora mismo, pillamos, ten a máis aparcado. Sí, sí. Que é a primeira vez que ves aquí abajo? No, suelo venir. Soles vir por aquí? Suelo vir por aquí. E que tes aquí? Que esta maravilla? Unha Vespa, non? Unha Vespa. De que cilindrada? 125. 125, xa ten a súa edad, eh? No, esta é máis moderna. Esta é do ano 86. Do ano 80, é máis nova que a min, entón. Esta considerase moderna todavía. É que? Afición, devoción pola Vespa? Afición. A Vespa en concreto? No, en general. En general, motos. sí, Montesa, Vespa, un pouco de todo. Un pouco de todo. Un pouco de todo. Meteronme a través duns amigos, meteronme neste mundillo e gustoume. Que
que tal? Hoxe concentración de motos, sardiñada, catas, temos de todo, eh? Sí, a ver, o domingo é o día grande, porque ademais é cando se dan os premios aos viños, e logo rematamos ademais do que dixeches, co xantar oficial e co concerto da noite da Banda Xuvenil de Barro, non? Entón, o domingo sempre é o día que ven moita xente a disfrutar e a degustar eses viños e a ver, bueno, xa un pouco o remate da festa. A ver o remate da festa, pero bueno, eu penso que a xente non ten ganas de que remate aínda tan pronto. Estás aguantando. Sí, no, a ver, saben que mañán é lunes e que non hai, pero dende logo eu creo que sí, que vai empezar a chegarse ahora xente para a sardiñada, e logo empezarán aquí a degustarse aos viños outra vez, e bueno, eu creo que, bueno, se nos aguanta desta maneira o tempo que non chova máis, pois vai ser un domingo tamén bonito de festa do viño. Bueno, e o alcalde de Barro, a título personal, como viviu a festa? Disfrutou a festa tamén? Só foi traballo? Non, disfruta porque ainda que sea traballo, máis traballo levan os concelleiros e concelleiras que teñen que estar aquí ao pé do cañón continuamente e a xente voluntaria e os traballadores do concello, pero, bueno, sempre estás preocupado de que todo salga ben, de que van as cosas correctamente e tamén mirando po tempo, claro. Pero disfrutar moito porque ves que tanto a veciñanza de Barro como toda a xente que nos visita que marcha contenta, satisfeita, bons viños, boa música, boas orquestas, bons concertos, entón, bueno, pois iso é o bonito, non? A satisfacción de que xa que faz un esforzo grande a nivel económico e un esforzo moi grande a nivel de traballo, que por lo menos a xente cando ven, pois marche contenta, non? A las buenas, que falle falta, trae para cofre. Por lo menos, aí, a facer de pé. Que tal, como andamos? Vamos la virando, amigo. Vamos la virando, as sardiñas por ainda se van aguantando ainda, non? Sí, pero mira, ainda teño un ollo vivo. O que pasa é que agora botamos junto o sal, e agora a comer é papare. Agora a comer é o que falta. É na máis. Mira, estamos aquí como a Cristiños, mira, vai empezar a chover. Bueno, pero a sardiña vendo mal, ainda que se molla non lle fai mal. Non pasa nada. Nadiña. Nada. E mira, temos ali o pan de millo. Mira, este é o... Espera, que aquí estamos... É máis este. Pero usted o viño truxo da casa? Sí, no, este hai que remedialo porque que a noite hai moito que beber, entón hai que ir mezclando. Hai que ir mezclando, non? Claro, sí. Bueno, dimos vos catadores que un sorbiño de agua entre viño e viño para ir levando paladar. E pos peixes tamén, porque os peixes sin agua non viven. Eso é verdad, eso é verdad. Este home que hai por aquí... Se lle falta o oxígeno. Eu veño aquí a colaborar tamén, hai que darlle a comer á xente, beber. Este é o bailarín máis grande que hai na luna, este. Depois de min. Entonces estamos aquí con millores bailarines da luna. No, mellor é el, mellor é eu. Baila morena como se menea, mira como baila sola baila. Os dous. Correcto, din por aí que correcto, os dous millores bailarines da luna. Moi boas, aquí vemos un home que non para de furrular en toda a mañán. Non para un segundo. Non, señor. Hai que traballar que vean a chover e despois... Usted é un encargado de poñerlle claridade ao día, entonces. Hai que darlle calor, porque senón as sardiñas
sin calor non se fan. Bueno, logo canto tardarán en vir as sardiñas? Pois, Mira, por aí, mira, xa empezan cámara, xa empezan a chegar as sardiñas. por aí unha hora. Unha hora. Por aí. Sí. A ver, dame para acá. Dalle. Dame para acá. Javier, dalle a Que pala. hai que facer aí? Dalle. No, corta xa a cámara, corta, que me poñen a traballar, corta. No, non cortes nada, ponlo a traballar aí. Ahora sí. Por un beso de mi madre, yo no sé lo que daría, porque tuve la tristeza de ponerla en la vida. Madre del alma querida, cuando te vayas al cielo, te dará un beso en la frente y Dios será mi consuelo. No, 50 anos. 50 anos. Isto xa máis de barro que de outro sitio todo. Eu levo 45 anos aquí, desde que inventamos a festa esta. Usted enterouse que abría a luna e dixo marcho para lá. A noite. A noite. Se hace el pájaro pinto, se va el amor de mi vida, tía, si te quiero como el repinto. Pepe, que yo es una misión de una jorda. Pues muy bien. De aquí, de Barro somos. No, de Madrid. De Madrid. Hasta Madrid llegó el olor de las sardinas. Exactamente, sí, por eso hemos venido. Madre de Dios. ¿Y cató el vino de aquí de la fiesta del vino de Barro? Todavía no. Nos han hablado, pero por eso venimos, pero no lo hemos catado. Pues hay que probarlo, aunque solo sea un poquito, no se puede ir sin probar el vino de aquí, ¿eh? Sí, en ello estamos, ¿eh? Muy bien. Esperando. Muy bien y esperando. Ah. Se nos dan las sardinas. Sí, ya están a punto, que se cheira queda justo, ¿eh? Muy bien, muy bien. ¿Qué? ¿De aquí de Barro usted? No, ¿De dónde ven? vengo de lejos. De muy lejos. Sí, ¿De dónde? de Monteporreiro. De Monteporreiro. Cheja hasta Monteporreiro, cheiro sardiñas. Sí, llega. A ver si me arrimo por aquí. Soy de Samieira. Ainda máis lexos. Pues mira onde apareceron as sardiñas. ¿Qué tal por aquí entón, señor? Ben. Con expectativas? Como sempre, como o ano pasado, o que pasa é que este ano chove. Sí, un pouquiño, pero bueno, de momento ainda se está portando ben, Catou xa o viño de Barro, ainda non? Ainda non. Alá ao final. Non se pode beber moito porque despois sopla. Alá vai o carné. Pois usted aguanta a respiración, pero pouco, Buen provecho primeiro de todo. Que tal? Como están estas sardiñas? Boas. Vexo este home que está usted entretenido. Moi entretenido. Moi entretenido. As sardiñas son de barro tamén? Non. Me poño por aquí, se non doi a espalda a súa señora. Señora, parexa, amiga, compañera sentimental. Ai, home, que se ve xa a felicidade. Tan boas? Eu veño do Rosal, pero está moi bonas. Do Rosal, ben? Chegou o cheiro lá arriba. Madre mía. Na Guardia, sabes onde é o Rosal, na Guardia? Sí. Pero é bo vino tamén, É un viño moi bueno, moi bueno. Moi bo. Pero xe arrimouse a Barro a disfrutar da festa. Hoxe veño aquí a Sardiñas, pois veño todos os anos, me gusta. Aí sí, ven todos os anos aquí? Me gusta. Tengo dos hijas aí en Moraña, e por iso veño a mirar aquí, veño a tomar unhas sardiñas. Aproveitar, pasar o domingo como Dios manda. Está mellor o viño ou as sardiñas? Eso, bueno, a mí me gustan las dos cosas. Las dos cosas? Las dos. Bueno, as sardiñas están cheirando que dan vexa, verdad, Cuidado. Están muy buenas. Muy buenas, Muy buenas. exquisitas. ¿Sí? Deliciosas, sí. Despois a ver se rabuño un plato por aí. Moitas gracias. Dile que eres el catador oficial de vinos. Claro. Sí. Moi ben, agora vimos ir un ratiño a publicidade, vamos a descansar un pouco, a catar esas sardiñas e a catar ese viño, polo menos para ter un criterio tamén, que non sea falar por falar. Organiza Concello de Barro. Convídante Novo estilo mobiliario, propostas para amueblar o teu fogar cos mellores prezos. Descubre as novidades do verán.
Supermercado Atlántico, calidade e prezo na túa tenda Freud en Barro, aberto ao mediodía. Garural, infraestructuras contra incendios, rutas de sendeirismo e áreas recreativas, restauración patrimonial e traballos en madeira e selvícolas. Taller Emicar, a reparación do teu coche nas mellores mans, mecánica en xeral, chapa e pintura e cambio de neumáticos. Clínica Dental Jesús Domínguez, odontoloxía xeral, implantes, ortodoncia, periodoncia e próteses, en Barro e en Cuntis. E Tanatorio San Marcos, todos os desexos son importantes. Nos cumprimos o derradeiro. Ole, agora sí. Pan tamén? Bueno, pan tamén. Ole, así sí. Moitas gracias, Rogelio. A vos. Viño tamén? Bueno. Agora vou cantar eu, felicidade. Un plato de sardiñas, todos para min, esta é felicidade. Buenas, ¿qué tal, capitán? ¿Disfrutando de la festa? Sí. ¿Qué tal lo estás pasando? Bien. Bien, pero tiene un beber viño, ¿no? No. Ah, pensé que me ibas a decir que sí, a ver si nos metemos en un problema. ¿Ti que eres de aquí de Barro? Sí. Sí? Sí. Te gusta esta festa do viño? Sí. Que é o que máis te gusta a ti? A orquesta, as atraccións? Todas. A colchoneta, di a verdad. Sí. A colchoneta, que sí. Justo che brincar a colchoneta, que sí. Que foi así un pouco difícil porque había moitos viños e iso quere decir algo bo, quere decir que aquí en Barro facemos as cousas ben. Os premios de hoxe vanse repartir agasallos, claro que sí, que van a ser doados por empresas locales ou por concellos veciños, aos que queremos dar un forte aplauso. Pero un forte aplauso, está ben que bebades viño, pero que se note, a ver se asustamos a choiva, vale? Moi ben, pois estamos con Xan, primeiro premio Viño do Caíño. Que tal, como se sinte? Ben, síntome ben, porque, bueno, eu solo traballo ese viño, e máis é unha explotación casi para consumo única e exclusivamente de a casa, os familiares e amigos, nada máis. Pero, bueno, isto non é premio só ao viño, tamén á dedicación, me imagino, ao traballo. Sí, como teño todo alrededor da casa, pois para min é un entretenimento ahora que estou xubilado, entonces pois é un entretenimento. Pasou de traballo a entretenimiento, a hobby. Sí, home, dá o seu traballo, sobre todo as épocas de sulfatar son as máis fastidiadas. O de podar é moi creativo, e o da tarde despois a viña xa é un pouco máis latoso, pero o de podar sobre todo a min, mentres estás aí non pensas en outros tinglados, estás solamente pendiente de eso e
me agrada facelo, sí. Aí non hai estrés, entonces, aí limpiamos a mente. Aí non, aí limpias a mente de todos os problemas, só estás pensando no que estás facendo. Moi ben, entonces non é só un premio, un agradecemento, unha carreira, unha vida dedicada ao viño. Bueno, eu non me dediquei sempre ao viño, ao viño levo 25 ou 30 anos dedicándome a cultivar o de arredor da casa. Antes, na casa de meus pais sempre hubo viño e sempre os rapaces axudábamos a sacar as vidres debaixo da parra, todas esas cousas que facíamos, pero aprendín de meu pai, sobre todo do abuelo da miña muller, que foi moitas veces premio primeiro de Albariño, era un home que é moi sintomático, que desgraciadamente falleceu xa fai bastantes anos, que era maior, pero ele me deu algunhas instruccións e fumas a aplicar. Dous premios levamos este ano, entonces. Que tal, como se sinte? No, creo que hai outro máis, sim. Ainda vai caer outro? Sí. Non hai dor sin tres. Exactamente, sí. É que, unha vida dedicada ao viño? Pois unha vida dedicada ao viño. Algún consello? O malo é que non queda relevo. Ese é o peor. Sí. Vexo que lle toca de fondo, o tema do traballo do viño, ao final forma parte da vida dun. Pero bueno, si a vida. Sí, aos novos non nos gusta andar a podar e a atar. No. Eu non me vou tirar flores, No. Pero bueno, penso un que se sinte agradecido de recibir un premio así nunha festa como esta, polo menos que aprecien o traballo que un fixo. Exactamente. Pero premio, vexo que sodes os colleiteiros máis novos hasta o da hora. Home, claro, ten que ven da familia, toda a familia. Entonces ti xa naceche no medio do viño? No medio, pisando. Falaban nos fai un rato que non había relevo xeneracional, pero vexo que por aquí hai relevo. Home, claro. É que se sinte recibir este premio hoxe aquí? Moi orgulloso, porque ao final é unha tradición familiar e o que levamos na sangre. Me imagino que de pais, avós... todo, tíos... fillos, netos, tíos, toda a familia. Ten que ser. Moi ben, pois nora boa e a disfrutar da festa do viño. Pois nada, moitas gracias. A ti. Chao. Moi ben, familia, pois hasta aquí chegamos con De Festa en Festa, desde a Festa do Viño de Barro. Non vos esquezades que se queredes que vayamos a gravar a vosa verbena, só tendes que convidarnos 986 71 07 41 ou un correo a defestaenfesta@canalriasbaixas.com. Eu vou seguir pululando por aquí porque ainda me falta un viño que tomar e a ver se rabuño dúas sarviñas máis. Un bico, familia. Organiza Concello de Barro. Convídante Novo estilo mobiliario, propostas para amueblar o teu fogar cos mellores prezos. Descubre as novidades do verán. Supermercado Atlántico, calidade e prezo na túa tenda Froiz en Barro, aberto ao mediodía. Garural, infraestructuras contra incendios, rutas de sendeirismo e áreas recreativas, restauración patrimonial e traballos en madeira e selvícolas. Taller Emicar, a reparación do teu coche nas mellores mans, mecánica en xeral, chapa e pintura e cambio de neumáticos. Clínica Dental Xesús Domínguez, odontoloxía xeral, implantes, ortodoncia, periodoncia e próteses, en Barro e en Cuntis. E Tanatorio San Marcos, todos os desexos son importantes, nós cumprimos o derradeiro.